Facultade de Belas Artes vin que o 70% das alumnas eran mulleres e iso non se traducía nunha presenza igualitaria no mercado. Sabía que había un teito de cristal. Entón este proxecto que trata de aunar ese apoio á muller creadora de xeito activo a maiores de loitar contra a violencia machista, non? Esa lacra na sociedade que creo que tamén debemos afrontar dende a cultura e dende as manifestacións artísticas. É un placer tamén contar con artistas de distintas disciplinas, da performance, da música, da poesía, da danza, do graffiti, facendo desa suma, desa unión, a forza. Aquí foi poñer en escea un texto que se chama Recuperar as mans sobre a escea. Este texto é unha forma de resistir desde a poesía, porque a poesía sexa unha forma de resistencia de por sí, pois o xuntamos a esta temática. É unha dupla resistencia, por dicirlo de algún xeito. É un texto que trata da violencia, do machismo desde outra perspectiva, desde a perspectiva de loita positiva. Para min foi un placer poñer isto aquí hoxe na escena.